Este benres dur de Xaneiro, chantada contra o cancro, adianta seu Día Mundial desta enfermidade cunha charla sobre alimentación e hábitos de vida saudable. Será xoi da tarde no Auditorio Municipal e será impartida pola nutricionista chantadina María Jesús Gómez. Será unha actividade dirixida a todos os públicos e enfocada tanto a persoas as como as que padecen alguna doenza. A prevención é chave para evitar moitas patologías e complicacións. Despois da conferencia haverá un coloquio entre os participantes.